prometo solamente falar 3 minutos. Sabedes que a intención fundamental da editorial cada ano na organización deste acto é que sexamos capaces de inxectar doses inxentes de optimismo en tempos de crise. Eu creo que, afortunadamente, un ano máis o acto foi capaz de inxectarnos ese compromiso o que nunca vamos renunciar. Ademais, este ano tuvemos a gran fortuna, a mí pediron moitas veces de que nos xerais tiña que sonar unha guitarra eléctrica e prácticamente o conseguimos, ainda que non está ainda unha Fender, pero bueno, supoño que todo chegará. Eu, en primeiro lugar, quero agradecer en primeiro lugar a María Xosé Queixán o seu discurso, a súa excelente lección literaria. Xa o expresou Celia en nome de todo o equipo de Xerais. Queremos e admiramos a Queixán, polo seu traballo literario, polo seu traballo político, tamén pola súa rebeldía, como xa retiramos na presentación do libro de homenaxe que editamos recentemente cara a unha poética feminista, e como fixemos aquel día, creemos que merece ser elexida como membro da Real Academia Galega. Unímonos tamén a dor, a consternación, a desolación que nos produce o falecemento dun dos grandes que probablemente sexa Juan Farias a persoa que no ámbito da literatura infantil mellor expresou a dor dos anos difíciles. Hoxe que non contamos con Juan, recomendo-vos que busquedes anos difíciles. Tamén a editorial tivo a fortuna de publicar en galego os menos numerados, pero anos difíciles publicados a principios dos anos 60 foi o primeiro libro que na literatura infantil e juvenil tocou o tema da Guerra Civil e realmente esa valentía no día de hoxe, e aquí debemos de recordarla. Despois tamén quero agradecer, por suposto, ao Consello de Cultura, a Roberto Varela, a Francisco López Rodríguez, o director xeral do libro, a Xavier Alonso, xente da Fundación de San Simón, que nos abren unha vez máis as portas deste espazo compartido para todos, e realmente temos que estar sempre en débeda con eles e agradecerles a súa axuda. Tamén saudar ao alcalde de Redondela, Javier Vaz, que hoxe iniciou a súa andaina, a quen expresamos os nosos mellores desexos na súa xestión, así tamén como a deputada do Parlamento Galego, Carmen Alán, que como máis, como sempre, nos acompaña e a garima neste día. Temos que agradecer, pois, lógicamente, as dúas entidades que nos axuden económicamente neste acto. É moi importante e moi costoso estes premios, pois probablemente a Fundación Caixa Galicia, o seu patrocinio do Premio de Literatura Juvenil, tan importante na formación do criterio literario dos lectores e lectoras novos, e o ámbito cultural do Corte Inglés, que axuda a manter a cuantía elevada dos premios Xerais de novela, mesmo nestes momentos de crisis que, como sabedes, está poñéndonos as cousas un pouco máis difíciles. Sabedes que debemos agradecer a todos os que fixeron posible esta noite, pois desde a xente de Algueirada que está emitindo en directo o acto, as persoas que organizaron, os compañeros da editorial, os membros do xurado, pero eu non me sustraio a xa rematar, facervos un pequeno comentario. Quizás algúns virades esta semana no meu blog que colguei un vídeo moi breve donde o mestre Ricardo Muti
para justificar un bis do Vapansiero, o extraordinario Nabucco, que dirixiu o 12 de marzo no Teatro da Ópera de Roma con motivo do 150 aniversario da creación de Italia. A anécdota creo que a coñeceres moito, porque incluso saiu en algún periódico. Estaba Berlusconi no palco e o mestre Muti recoñeceu que, sendo unhas persoas que sabedes que quizáis é máis representativo de Italia no mundo, el recoñeceu que permaneceron durante moitos anos calado. El, diante do seu público, diante do seu coro, recoñeceu que levaba moitos anos calado. E dixo que diante dos recortes enormes e orzamentarios que para a cultura de Italia se estaban producindo nese momento, era o mismo que matar a cultura. E recordou que no coro de Vapansiero un país pode ser fermosamente bello, como lembra ese retrouso, ese refrán, mas se matamos a cultura, se non, se esta arboría que entre todos estamos construindo non ten posibilidades, ese país está inevitablemente perdido. Eso foi o que dixo Ricardo Muti diante do presidente do seu goberno. E creo que tamén é o noso caso, ¿no? Eu creo que todos comprendemos as dificultades colectivas que vivimos, a crise económica, a crise política é moi dura, todo nos obriga a xestionar con maior eficacia os menores recursos. Mas creo que somos moitos os que sabemos que o sector cultural non pode ser o único sacrificado. O libro, a cultura, é un sector estratégico e tamén para o noso país e require todos os salarimos e todos os apoios posibles. Eu creo que é importante tamén que no día de hoxe teñamos isto sobre a mesa. A nosa maior gratitud para todos vosotros, que a merenda sexa do vosso gusto, que o noso Celta, o Celta de todos, poida sacar a vida para alimentar. Estamos nos cárceles como el cliente da canteira e que a estrela dos afectos sexa a que nos guíe de que o vindeiro ano e daquela viveremos no ano de Paz Andrade e no ano de Celso Emilio Ferreiro. Prego-vos, como vamos un pouco cortos de tempo que xa vayamos o espazo da merenda, o primeiro embarque será ás 10:30 e o segundo ás 11. En todo caso, reiteramos en nome de todos os compañeros e compañeras de editorial as nosas maiores lecciones. Moi boas.